Hasta mañana entón, María Rosa. Gracias, hasta mañana, chao. Imos a saudar rapidísimamente a Mari Carmen, que está en Boimorto. Hola, Mari Carmen, moi boas noites. Mari Carmen. Oh, que cousa máis bonita. Pois está roncando al lado do teléfono, eh. Sí, isto non ten desperdicio. Grava isto, por favor. Sí, quedou, señoras e señores. Mari Carmen está roncando o carón do teléfono, escoitemos. E se ve ademais que ten algún ruido de fondo, pero ronca che ben, eh? Vai sopra, te fixas? Isto nunca me pasó, eh? Qué bonito. Non me digan que non é bonito, señoras e señores. Que feliz está. Pero veis, tengo o teléfono. Bueno, imos cortar os ronquidos, sino... Mari Carmen. Nada, que no, esto non desperta ningún camión. Non hai forma. Mari Carmencita. Ay, parece que empeza a despertar. ¿Con quién estará soñando, eh? Mira que te tiene coña, eh? Bueno, imos con outra chamada, Marco. Deixamos o ronquido porque logo insistiremos. Non, porque a máis ela ten o teléfono a línea, non nos vai colgar, claro. Temos unha línea ocupada xa con esta señora, vou estar, sigue roncando. O mellor está mellor que a dormida está col teléfono, pois, durante este tempo. Bueno, señoras e señores, esto é a radio en directo, pensando en ti, con ronquidos. Sigue roncando, pasa de novo, a ver si sigue roncando. A ver. Ya temos. Bueno, xa está ben. Pero imos a ter en línea continuamente, porque non podemos... Mentras era non corte, claro, temos unha línea fastidiada. Bueno. Hola, Gloria, en Monforte, boas noites. Hola, buenas noches, don Luis. Sabe esta señora que se nos quedou dormido ao teléfono? Me cago en la mar, dorme mellor que a min. Caches la mar, que me dará a min roncar así. Sí. Vaya noite que levamos, don Luis. No, ese é precioso. Pues está alegre, gracias a Dios. Bueno, señoras e señores, por certo, Marco, a ver como vai Mari Carmen de Boimorto. Concho, ainda sigue durmiendo, eh? Como estará esta muller? Estará co teléfono así na orella e quedouse con el, claro. Mira ti que temos leria, eh? Si desperta, Marco, esté falando con quen esté falando, me interrumpes, eh? A ver que nos diga, a ver que nos conta, a ver en que estaba. Espera. Mari Carmen. Parece que quere despertar, non sei. Está ben, chica, ahora... No, despertou, xa despertou. Mari Carmen. No, ahora xa non ronca. É que aquí me decía, cambiou de postura. Ai, que concho. Mari Carmen. Este ruido, por esta línea, temos esta línea aberta, non tan só, Marco. Mari Carmen. Bueno, ímolo deixar. Bueno, nada, que de momento temos a línea retenida. De todos os xeitos, Marco, si vamos a insistir de novo, porque esta muller ahora está desperta,
Imos a saudar, entre tanto, a Carla, que está en Vigo. Hola, Carla, moi boas noites. Hola, Luis, buenas noches. Qué grande eres, me tienes que perdonar porque me estoy muriendo de risa. No, bueno, ¿Qué programa esto es una coña. estás haciendo? Que se quede dormida con el teléfono. Ti te imaginas, Carla, quedouse así ca manciña posta? Pero es que eso es tan bonito, porque eso es una cosa normal que natural, pasa. é natural, ademais por eso... Pero ti imagínate cando, porque este ronquido van ser históricos, me entendes? Ay, por favor. Porque cando desperte yo imos poñer, non, Mari Carmen, esta eres ti dormindo. Pero é increíble, pero eu vou tentar falar en galego o mellor que seiba. Mira, Luis, isto, dicíasme outro día que non eras moi alto. É que falta che fai crecer máis. Eres grandísimo, eres enorme. Madre mía, lo que estás consiguiendo. Bueno, outra vez volvo castellano, me caches na pota. Fala como estés máis cómoda, non te preocupes. E quero che decir que isto é increíble. Isto que nos pasa a nós non o podemos creer. É que eu sabes que xa non tiña esperanza case ninguna cousa, empezo a creer en todo. Vamos, é que isto, a quen se lle diga que non durmo. Que, mira, a risa é tan... Espera, Carla, non colgues. Pasa de novo a chamada con Mari Carmen, a ver que pasa agora. Mari Carmen... No, pois co teléfono non está colgado, Este teléfono está... máis é unha línea que necesitábamos libre, pero bueno... O mellor está... A ver se... O mellor non la ten hasta as 10 da mañán, A línea... Mari Carmen... Concho... Parece que non está... Mari Carmen... Ai, que bueno. Pero máis, como lle debe estar prestando, É que é unha gozada, porque nós tampouco non sabemos cando dormimos e roncamos. Non sabemos nada. Que maravilla. E empeza outra vez. Que bueno. Que bueno. Bueno, corta, si no, que non podemos seguir a conversación. Venga, Carla, continúa. É que eso me encantou, mira, eu... Quen non ten problemas nesta vida? Quen non ten? Carla, un segundiño. Carla, que toseu, Mari Carmen toseu. A ver si despertou, espérate. Damos sonido, damos línea, por favor. Mari Carmen. Mari Carmen. Mari Carmen. Sí, se ve que ten a teleposte, polo que hai unha voz de fondo, sea televisión. Eu sospeito que en este momento pousou o teléfono xa. Aí empeza. Espera. Estamos, señoras e señores, retransmitindo os ronquidos de Mari Carmen desde Boimorto. Está dormindo. No. Si toseu dormindo. Concho. Casi parecía un elefante soplando. Ai, Mari Carmen, cando escoite isto, Ai, Dios mío. Pero no... Mari Carmen. Sí. Bonita, ¿cómo estás, corazón? Hola, corazón. Pero mira, que, a ver, estabas dormidiña, miña reina. Pues sí que estás dormida, non estou dormida, non que estou desperta, pero estou escoitando esa broma que te dei. No, a broma que teño non, a broma, espera que vou facer moviola e vouche pasar a broma que tiña, xa verás. Te quedaches dormida máis de 20 minutos. Que vería. É como tiñas o teléfono colocado, así que a manciña posto así daquela forma, non? Pois sí, porque me chamou Luis, entonces xa collín o estaba Marco, estou xa collín a orella. Xa, mira unha cousa, pero tes a tele encendida, non? Sí, non, teño a radio.
Pero non é na nosa emisora. Sí. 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 Pois eu non me coñecín, Mas ai, non te me digo xa, Mira, Mari Carmen, en que estaba soñando ahora? Non estaba soñando nada, estaba soñando toda a expectativa que non toca. Sí, espera, mira como roncas, xa verás, escoita, este eres ti, Imos a saudar rapidísimamente a Mari Carmen, que está en Boimorto. Hola, Mari Carmen, moi boas noites. Mari Carmen. Oh, que cousa máis bonita. Pois está roncando al lado do teléfono, Sí, isto non ten desperdicio. Grava isto, por favor. Sí, quedou, señoras e señores. Mari Carmen está roncando o carón do teléfono, escoitemos. E se ve ademais que ten algún ruido de fondo, pero ronca che ben, máis sopla, te fixas. Esto nunca me pasó, Qué bonito. Non me digan que non é bonito, señoras e señores. Mari Carmen, eres ti. Esa hijuquita, por favor, que me dá pánico sentilo. Espera, que te vai saludar unha señora que estaba falando con ela en Vigo, chamase Carla, e querese saludar, escoita. A ver lo que me quere. Hola, Mari Carmen, ¿qué tal? Hola. ¿Qué sueño más placentero? ¿Qué sueño más placentero? Eso es fantástico, de verdad que sí. Mari Carmen, no hay nada más... Esto me dice que me quemó un papá. Nada, tranquila, que eso es algo fantástico. No me gusta el carajo, pero bueno, ¿cómo hacer? Nada, tranquila, eso es dormir bien. Ademais, fíxate... Ay, pero tenía un sonazo que no me aclaro. Carla, pero fíxate ahora que espabilada está, Hombre, qué fantástico. Bueno, si te digo lo que me mandó mi hijo, me dijo, mamá, pero porque yo le hablo de este coche, dice él, pero se le ocurrió estar escuchando y me dijo, bueno, mamá, menos mal que solo es esto, como se dice, mira, este hijo, es morirte de risa. Dice, imagínate que, bueno, se le escapa cualquier otra cosa, también queda grabado porque también es natural. Natural, claro. Así que, Mari Carmen, tranquila, tranquila, que estás grabada en sueño. Eso es lo más natural. Y quien diga que a lo mejor no ronca, no lo sabe. Estoy en una forma que no me aclaro, pero esta vez se quedó un papá. Tranquila, eso es lo más normal, no es nada malo, son cosas naturales. Naturales, pero bonitas no son. Naturales son, pero bonitas no. Nada, eso no es nada. De bonito no está nada. Eso no es nada por lo que haya que avergonzarse, todo lo contrario. Tantas veces que he chamado a meu papá parecía que estaba dando arroqueadas para morrer. Hombre, ay, qué bueno, pues... Mira, eu, a máis meus hermanos, dous seis se morreron, máis que irmás. Pero das mulleres, eu, e dos homens, os tres irmãos. É que parecemos unha orquesta. Bueno, pois mira, non é nada malo. Facemos unha orquesta aos catro. Sabes para quen pode ser malo? Pa si tes marido que estea... non Ai, eu non teño marido, non teño nada. Pero, Mari Carmen, que tiñades, unha orquesta de ronquidos ou que? Na casa, facemos meus hermanos, os tres hermanos. A máis eu. Cando dormíamos todos un tempo, facemos unha orquesta corrompido que teñamos. Home, non me extraña, a novena de Beethoven, pero que máis tes un ronquido bonito. Pon outro poquinho, Marco, un poquinho de ronquido, a ver. Pon un poquinho de ronquido.